Diario Cultural Z. Bos días, boas tardes, boas noites. Mirar máis alá do noso centro de gravidade e coñecer o que se fai do outro lado das nosas fronteiras. Aprender outras linguas e doutras culturas. Saber pasar páxina, madurar con dignidade e deixar atrás o que nos fixo felices nunha demasiada curta xuventude. Construir outros mundos máis bonitos, máis perfectos e idealizados, pero tamén perversos e anárquicos. Ese é o plan que presentamos para este Diario Cultural Z. Non é pouca cousa, non, Silvia, Marta? Que vos parece? É moita cousa que facer, a saber como sai, a ver se o conseguimos ou non. Ti como ves, Silvia? Vexo ambicioso, pero sí, todo moi se andará. ambicioso. É que nós somos unhas mulleres moi ambiciosas. Sí, claro. Pero con cada programa sabemos que nos superamos a nós mesmas, que nos poñemos retos máis complicados. Non se sabe en que sentido. Como que en que sentido? Claro, en que sentido nos superamos. En todos. Cousas boas Pero ou que cousas pregunta. non tan boas. Tamén é verdade. Vais a ir un programa redondo. Se ti o dis, non me cabe a menor Sobre todo dúbida. porque comezamos, Silvia, con un tema maravilloso. Sí, imos falar coa asociación O Fiandón Berciano, que é unha agrupación que montou un grupo de xente moza dali, da comarca do Bierzo, un pouco porque estaban cansos de que ali non houvese oferta cultural e actividades pensadas para eles, e quixeron pois facer algo para contrarrestar iso. E que foi? Pois poñer eles as mans á obra e crear esa oferta. Xente rebelde. Xente. E dicía eu, mundos máis bonitos, pero tamén máis perversos. Pois, sí, non quero adiantar moito, pero imos falar do xogo Z por excelencia, que incluso Silvia o xogou, así que por Como? fin, En o serio? primeiro, Ese é o en titular, serio. ese é o Sí, titular. sí, sí. Imos Que falar me dun dis? xogo que xogou Silvia, é o titular máis importante o que ten que Non será o Candy Crush. Non, o Candy Crush non xoguei. Se quera xogou o Candy Crush, pois Imagínate ese imagino Z, que, madre mía. Vale, pois logo Con iso descubriremos, quedamos, sí, sí. que xogo nos trae hoxe Marta. Temos tamén as nosas colaboradoras, que esta semana van ser Tamara Andrés, que abre o seu espacio o cómic, e tamén Ana Abad, que está seguindo de preto a trayectoria da compañía Meva Deus e traernos a súa actualización. Así que comezamos xa. Ni en Galicia ni en León nacieron mis cuatro abuelos. Ni en Galicia ni en León nacieron mis cuatro abuelos. Que nacieron en el Bierzo al lado de Cacabelos. Que nacieron en el Bierzo al lado de Cacabelos. Villafranca como es Villa corre el agua más serena. Villafranca como es Villa corre el agua más serena. Allí van los meus amores porque habitan en ella. Allí van los meus amores porque habitan en ella. En Noceda nació. Xa sabedes que no Z temos unha sección que se chama Máis alá do Padornelo. Hoxe non. Oxe non, porque decidimos que non. Decidimos que non. Si que imos a ir de viaxe máis alá das nosas fronteiras, ou tampouco non, porque hai polémica con Sí. isto. Non lle podemos chamar como adoitamos chamarlle, pero imos parar xusto nesa raya, nese Padornelo. Sí, na comarca do Bierzo, vaya, que ben se sabe que iso queda para este lado dos marcos. Eso dilo ti. Pero o caso é que hoxe poñemos aí o noso punto de mira porque non é un lugar para o que mire moita xente e realmente é un lugar que ten moito que contar. Mais ou menos iso sería o que pensaron un grupo de mozas e de mozos da zona que hai un tempo, hai un par de anos decidiron xuntarse para axitar unha comarca na que queren quedar a vivir. E a vida ali tamén pasa pola cultura e por esta revolución da xente nova a través da asociación O Fiandón Berciano. Así como se chama este colectivo, e hoxe nós imos falar con dous dos seus integrantes, con Bruno Bodelón e Lucía Soárez. Moi boas, que tal, como estades? Hola, boas tardes. Hola, buenas tardes. Bruno, Lucía, como é montar un fiandón moderno? Que é como naceu este fiandón berciano? O primeiro de todo, pedir perdón por facer a maioría da entrevista en castelán, pero o réxime lingüístico da nosa comunidade dá para o que dá. Aí vai a primeira reivindicación, Nada, Agárdanse varias, eu creo. seguramente. Pois contádenos logo, como é Bueno, ese fiandón moderno? Como é? A ver, eu creo que como un fiandón dos de antes tamén, porque al final un fiandón é unha xuntanza de xente que para falar e facer cousas. Eu creo que é o mesmo fai unos anos alrededor da lume e facendo outras actividades que agora como pode ser nós con ordenadores ou móviles facendo outras cosas máis modernas, pero
al final a base é a mesma, eu creo. Ese foi o obxectivo co É que... un pouco máis reivindicativa tamén, quizás. Sí. Tratando algunos temas máis profundos e intentando dar ciertos pasos que creemos que son necesarios y creemos que como jóvenes bercianos tenemos que dar, porque si no os damos nos nos va a dar ninguén. Sí. Ese foi, dicía, o obxectivo co que naceu o Fiandón xa hai un par de anos, non, Bruno? Cantas persoas estades agora mesmo na asociación? Pues funcionando todos los días somos 3. Funcionando todos los días, sí. Somos 3 y socios pues seremos 100 y pico y demás, y colaboradores, gente cercana, gente que echa una mano siempre, pues no lo sé, depende cada semana lo que necesitemos, lo que vayamos pensando hacer y demás, pues oscila mucho el número, la verdad. Que siempre que buscamos apoyos o necesitamos algo un poco concreto, aparece la persona correcta, joven normalmente, que sabe cómo hacer las cosas. No sé, mucha gente. Entón, por iso tamén ten moito sentido o nome que escollestes, ese Fiandón, non? Que parece que nos leva a esa idea de reunión, de comunidade entre a xente, de apoiarse uns aos outros para crear alegría, para crear cousas. Iso tamén está na vosa base. Sí, para crear sobre todo, para respetar la belleza de las cosas y sobre todo para crear nuevas dialécticas y nuevas praxis que tengan que ver más con el romanticismo de la tradición mirando hacia el futuro que con, digámoslo así, con hacer algo que ya se esté haciendo. Sí, sobre todo es una parte muy importante que tratamos de mirar al pasado y, digamos, coger esas cosas que creemos más importantes, más necesarias para poder entender y comprender nuestro presente y sobre todo para construir un futuro, pero siempre siendo conscientes, siempre cuestionándonos absolutamente todo, y no todo lo pasado fue mejor, ni mucho menos. De hecho, casi nada de lo pasado fue mejor y no debemos de caer en esa idealización, ¿no? del pasado, del mundo rural, de los pueblos, no. Hay cosas de las que debemos aprender, pero darles una vuelta de 360 muchas veces, ¿no? Sobre todo, pues igual en casos como puede ser el tema de la mujer, por lo que me toca a mí principalmente, y creemos que eso es muy importante, y no caer nunca en la idealización que muchas veces en la literatura, sobre todo, que todo lo que se escribe de las zonas rurales se cae, que creemos que es pues porque siempre se escribe desde fuera, siempre se escribe mirando desde fuera y no desde dentro, y al final pues se acaba cayendo en esa concepción de película, ¿no? Que no es nada real. Qué bonito. O Fiandón berciano ten a sede en Valtulle de Arriba, nunha cantina, que eu creo que iso xa é toda unha declaración de intención. Sí. Que é o que ocorre nesa cantina? Que actividades acolledes? Bueno, pues terminamos de hacer como... Bueno, es la segunda fiesta de la vendimia, pero la primera con concurso de calimocho y con concurso de borrón. Concurso de borrón, oye aí, No, es gracioso, pero conseguimos implicar a bodegas que están dentro de la denominación de origen Bierzo y dentro de lo que se supone ese estatus que otorga un sello de calidad como es una denominación de origen en el mundo del vino. Y más como se está proyectando un poco la idea de los vinos del Bierzo más adelante, extramuros del Bierzo, vaya. Entonces, pues ese fue como el punto, yo creo, más caliente, ¿no? Sacar un poco del mundo del vino a sus bodegueros y ponerlos con la gente corriente, que normalmente somos los vendimiadores de esas bodegas. Ese fue... quitarle un poco de pues ese estigma de no, el vino solo si sabes beberlo, o solo cierta gente en copa, como cierto elitismo que tiene, que creemos que no debe ser así, y que si la cultura del vino es un tema muy troncal de nuestra identidad del Bierzo, pues que es del pueblo y es para el pueblo, no se puede quedar en las zonas altas, ¿no? Sino tiene que bajar de principio a fin. Donde siempre estuvo. Sí. O Fiandón berciano parece que vai un pouco de rachar con prexuizos, ben sexa do mundo do viño, do mundo rural, polo que nos están contando. Aparte destas actividades, desta festa da vendimia, a segunda festa da vendimia, a primeira con concurso de calimocho e borrón, tamén tedes outras, dende música ata proxeccións audiovisuais. Programades cultura para a xente moza.
Me ha encantado eso de rachar prejuicios. Me lo quedo. Cedido. Pues sí, un poco es eso, ¿no? Empezó, por ejemplo, otro tema que nos encanta hacer es el tema do entroido, que lo empezó Raúl, el compañero que falta, Raúl Ochoa, y lo empezó a hacer, claro, es que este va a ser, pandemia mediante, será el 4º año que lo hagamos el año que viene, ¿no? No, cuarto. Xa perdede la conta, iso é cousa boa, porque significa que xa foron varios. Y eso fue algo que recuperó Raúl él solo el primer año, yo estaba fuera, Lucía estaba fuera, y de repente pues lo hemos ido llevando a más y tal, y también un poco ahí estamos rachando prejuicios, porque no estamos, por ejemplo, cogiendo la ortodoxia del traje de entroido típico con las pieles de cordero, de vaca, de lo que sea, haciéndonos las máscaras perfectas, no, sencillamente vamos cogiendo farrapos, por ahí lo que encontramos, las máscaras sí que Raúl, que es un artista, las ha hecho siempre muy chulas y muy cuidadas y muy originales. Pero bueno, es un poco también gaitas a las 7 de la tarde, requetón a las 12 de la noche. O sea, Gústanos iso. Un modelo moi galego, moi da nosa comunidade. Falabas dos farrapos, claro, non pode faltar a figura do choqueiro. Non sei se a coñecedes. No. Igual le llamamos de outra forma, xa sí. Claro. O choqueiro é esa persoa que no entroido galego pois se disfraza, colle os peores farrapos que ten pola casa, ponos e sale de festa, así, para diante. Pues nosotros sí, somos cocheiros todos. Choqueiros. Choqueiro. Es que cocheiro le llamaban a mi abuelo porque vendía coche. Claro, non ten nada que ver unha cousa ca outra. Al final todo pensando lo mismo. No sé, o sea, digamos que hay también muchos tipos de carnavales tradicionales que tenemos muchas semejanzas con los entroidos galegos, pero quizá también otras tantas diferencias. Y en Valtuille llevaba un montón de años sin hacerse y Raúl al final, quiero decir, lo que se hizo con ese primer entroido creo que resume bastante bien lo que puede llegar a ser la asociación o las intenciones y los porqués, que al final fue escuchar a los mayores, escuchar cómo contaban eso que hacían y darle el valor que se merece a esa tradición, y entonces a base de sus testimonios empezar a construir, ¿no? A reconstruir de nuevo y vivirlo y disfrutarlo, no como una performance ni nada parecido, no, sino decir, hostia, esto está súper guay, esto mola un montón, pues vamos a hacerlo otra vez, ¿no? Y al final, pues es eso, cada uno se coge sus farrapos de casa, lo que sea, ¿sabes? El mandil de tu abuela, el pantalón de tu abuelo, la boina o trapos cualquiera, te los pones y sales a la calle. Y allí se construye un espantallo, que sería el entroido, así un hombre de paja enorme, sí. Y ahí se le hace un juicio, porque antes hacían muchas cosas de teatro y se le hacía un juicio entre espontáneo, improvisado, y se juzgaba a ese entroido, ¿no? Y al final siempre se le quemaba. Pero bueno, el juicio estaba ahí. Entonces hacía como con sarcasmo y con cosas típicas de la actualidad. Antes pues igual decían que no había que quemarlo porque iba a ayudar a recoger muchas patacas, y ahora pues decimos que no hay que quemarlo porque es muy alto y igual es la única forma de conseguir wifi, ¿sabes? ¿Ves? Otra reivindicación que está entonces, ahí. Claro. Siempre, antes también lo utilizaban para cosas así y ahora pues en la actualidad de ahora y listo. Vedes como o Bierzo está prestelado dos marcos que ao final o entroido ven sendo o mesmo ou moi parecido aquí e acolá, sí? Non sei que pensarán eles diso, non? Como vedes esa relación entre o Bierzo e Galicia? Es un tema complejo, ¿eh? Chan. A ver, Bierzo es diverso, eso es lo primero. A ver, sí, y nosotros cada vez nos damos más cuenta, porque yo, por ejemplo, vengo de pueblos que serían la raya lingüística, ¿no? Entre el gallego y lo que antiguamente se consideraba leonés, que hoy por hoy, pues en mi pueblo se conservan palabras y demás, pero no tal. Sí que puedes entender, pues por ejemplo, la forma de poblamiento a partir de Villafranca contra el oeste, esos valles que son muy parecidos a lo que luego te encuentras en cuanto pasas la frontera, que es exactamente igual, pues bueno, puedes encontrar ese sistema de aldea y demás, pero luego, pues por ejemplo, vas a Toreno, todo lo que es el Valle del Sil, Toreno, Matarrosa, Cuenca Minera, ya quizás otra forma de cultura popular en los últimos 100 años, y
ves muchísimas diferencias, muchísimas semejanzas, porque al final el noroeste se parece mucho, tanto León, El Bierzo, Zamora, Asturias y Galicia, pero también muchísimas diferencias, no sé. Entonces, no lo sé, a mí Galicia es una tierra que a nosotros nos ha servido mucho como ejemplo para valorar la cultura tradicional, la tradición oral y la lengua, el respeto por la lengua. O sea, Galicia a nosotros nos está enseñando, pero más allá de eso, no lo sé. Y, o sea, también depende a quién le pregunte, ¿sabes? El Bierzo es muy grande, realmente, y es muy diverso, y dentro del Bierzo hay muchos mundos, ¿no? 3.000 kilómetros cuadrados. Entonces, yo, por ejemplo, pues que tiro más estoy más pegada para Galicia, pues claro que pues costumbres por familia, costumbres de mi familia, tradiciones, palabras, pues me voy a sentir un poco más afín de los marcos para allá, pero otra persona que sea de Bembibre o de pues no, es que todo lo contrario. Y entre esa persona de Toreno y yo, pues seguramente tengamos poquitas cosas en común, más que pertenecer a la misma comarca y algunas cosas, pero no sé, eso cada persona te va a decir una cosa, y entre nosotros tres seguramente cada uno te digamos una cosa diferente. E como vedes esa cuestión da raia lingüística da que falaba antes Bruno? Escoítase o galego nas rúas e nas casas do Bierzo, a xente nova fala ou segue guardando e conservando palabras que ao mellor escoitaba os avós ou as aboas? Sí, palabras sobre todo nombres propios para los aperos de labranza, por ejemplo, o sea, lo que es en el mundo rural. O sea, todos los nombres propios en el mundo rural, en cada pueblo, es una cosa diferente. La forma de llamar a los leiros y por ahí, casi todos son... Las medidas, sí, aún escuchas mucho. De hecho, cuanto más te vas acercando por el oeste, o más alejado está el pueblo normalmente de... Bueno, iba a decir una cosa, pero no. Non queremos censura aquí, pero... Día, o que tenías que decir, ti. Variante. No, bueno, cuanto más, por ejemplo, está más alejado el pueblo de un núcleo de población un poco más grande, sí que empiezas a escuchar mejor la lengua, la empiezas a apreciar, la saboreas sobre todo en una conversación fluida, donde aprendes mucho y demás. Entonces sí que se conserva, por ejemplo, el gallego, que es lo que a vosotras quizás más os atañe, sí que se conserva muy bien. La otra parte, pues por ejemplo, lo que sería el leonés o el asturleonés, o como le queramos llamar, el dialecto berciano, tal, sí que se ve, lo tengo que escuchar en grabaciones o lo tengo que rebuscar mucho en una persona para que me pueda hablar así. También porque igual no caemos tanto por esas zonas. O sea... A ver, no sé, yo Cabañas... Bueno, tú sí. Bueno, ahora estamos en una zona que supuestamente está en la raya. O sea, ahora mismo estamos en el medio de los dos mundos. Pero sí que es verdad que se ha perdido muchísimo porque... Yo, bueno, por ejemplo, yo soy de Villafranca y en el colegio tenía opción de cursar alguna asignatura en gallego y en el instituto también. Luego hubo ciertas cosas que la quitaron y la intentaron poner como extraescolar, pero o sea, como un poco haciendo la vida imposible a todos esos jóvenes que nos interesara un poco el aprender pues por qué nuestros abuelos hablaban así, ¿no? Un poco de esa forma que de pequeños igual te parece un poco más rara y ahora... la valoras y te parece una riqueza enorme. Y luego, pues bueno, yo creo que hay que empezar a reaprender y a revalorizar todo eso que no nos han dejado en herencia. Quiero decir, esos valores igual no nos los han sabido traspasar también. Pero bueno, para eso estamos aquí, para seguir escuchando a la gente y ponerle el valor que ellos no le dan. Y bueno, hay un documental sobre el gallego en el Bierzo, que justo va a ser un año que participamos en la grabación del mismo, que se llama Fálame Sempre, y hicimos una proyección de este documental allí en la sede, en Valtuille, y para el magosto haremos otra, seguramente. Pois quedamos coa recomendación dese documental. Pediríamos máis recomendacións de creadores e creadoras do Bierzo. Vai quedar para outra conversa porque seguramente veñan por aquí en vindeiros programas. Bruno Bodelón, Lucía Soares do Fiandón Berciano, moitísimas grazas por estar hoxe con nós. Foi un placer. Grazas a vos. Grazas a vos. Grazas. Eu creo que temos que recuperar aquí no Z o concurso ese de porrón. Eu quero... por favor. Quen das tres gañaría? Eu xa vos digo que non. Eu creo que gañaría eu. Sí. Te estaba pensando en min, verdade? Bueno, non quería decir, as tres temos bastante claro que ganaría Marta. Sí.
Diario Cultural Z. Tamara Andrés. Moi benvida ao Diario Cultural Z. Grazas, Lucía. Cando nos vas traer autoras bercianas? Estou pensando agora mesmo, non sei se haberá alguén a la que Ten escriba que en ver cousas galego, chulas, pero Busca, seguro que busca. sí. Curiosidades. Terei que buscar, si xa anoto como deberes. Vos sempre me poñedes deberes. Cada Sí. vez que ves aquí, tes Non que marchas de traer como val. un encargo. Está ben, está ben. Que nos traes hoxe? Eu teño que puntualizar algo que A ver. dixeches tú na introdución e A é que ver. non é a primeira vez que traemos banda deseñada ou literatura desde a parte Dixen que visual. era a primeira vez? Dixeches que era a primeira vez. En serio? Sí. Espera, vou ver o que... Oye, que vai vou ver o- revisar. Home, E eu mesma estiven revisando o arquivo literario do Z. Por iso vos podo dicir que pasou por aquí Cristian Caruncho, que nos falou de Dorotea e Grandarroiba, teño todo anotado. Pasou por aquí Eva Apuntadora. Piai, e tamén falamos con Patricia Buján da traducción dunha obra gráfica de Liv Stromkist, A froita do coñecemento. Nada, pero logo cando edite o traballo este xa borro o que dixen e así Ben. deixo-te quedar mal. Fantástico. Entón, hoxe imos falar con Julia Lago. Xa había tempo que quería falar con ela. De feito, algo adiantamos nun programa por aí atrás. Naceu no 94, así que é Z, Sí. oficialmente Z. Fixo estudos de Belas Artes en Pontevedra e algo que eu descubrín estes días e que non sabía, non sei por qué, é que foi a ilustradora seleccionada para a primeira residencia artística do Salón do Libro Infantil e Juvenil de Pontevedra e fixo un mural superchulo. E aparte diso, que é polo que a temos hoxe aquí, é porque gañou o Premio Castelao de Banda Deseñada con Nos Seis, que este libriño que temos aquí, e a protagonista é unha rapaza de Ferrol que se chama Mercedes e a mandan a estudar en tempos do franquismo, concretamente na década dos 40 a Valladolid. Entón imos falar con ela pois desta historia. Perfectamente, pois temos xa aquí a Julia Lago, non, Julia? Hola, ¿qué tal? Encantada Hola. de saludaros. Benvida Hola, a Z. Julia. Gracias. Sí, é unha ilusión saber que era Z, a verdad que non tengo información. A ver, do 94, sí, non? Bueno, Na nunca se raya. sabe, con Xa esta está. hai bastante Aquí a menos discusión, ¿no? A menos Z e Tamara. Pois sí, non imos falar do meu No, ano non de imos, nacemento, non non imos fai entrar. falla, vale? Eu quería empezar preguntando cando empezas a contar historias a través da imaxe ou digamos cando empezas a relacionarte artísticamente coa literatura. Pois a verdad que este libro é a miña primeira publicación destas dimensións e como non autoeditada, e foi a raíz de saber esta historia, que en verdad é a historia da miña avoa, e entón eu coñecín pedinlles cando cumplín 18 anos as miñas avoas unha biografía, o sea, unha autobiografía, e esta avoa miña, as dúas son estupendas, pero esta é moi elocuente, moi crítica, e cando vin das súas palabras ese relato dos anos que pasou no internado que eu falo no cómic, pois flipei e me pareceu que esa historia tiña que ser coñecida. Bueno, tiña ganas de espallarla, non? E a miña maneira de contalo pois foi a través do debuxo, que é a miña expresión. Eu pregúntome non como reciben estas aboas esa demanda que lle fas tú cando cumpres 18 anos e lles pides que te escriban un diario. Sí, pois nada, fixe desilusión. Claro, normalmente, por desgracia, convivimos pouco as diferentes xeracións e ás veces as aboas e os avós pois non son tan escoitadas como deberían, quizáis, ou, costa máis atopar tempo para pausarnos e dialogar tranquilamente en este mundo loco. Entón, cando lles pedín eso, pois nada, fixolles ilusión, pero vamos, eu sabía moitas cousas das que las escribiron, pero me gustaba tamén telas recollidas e nunca é o mesmo escribir que falar. Entón foi igual, foi un regalo mutuo.
ti digamos que, bueno, traballas moitísimo na ilustración, non? Pero por unha banda ilustras textos de autoría allea, de feito saiu estes días, non? Ese libro de María Reimóndez, que creo que ilustras ti tamén, e pola outra banda, Sí. pois, ilustras tamén texto propio. Entón, concíbelas estas dúas vías como vías diferentes ou para ti o mesmo traballo? No, son distintos. Os dous son super porque teñen as súas características e disfruto moito en ambas direccións, pero o guai desta publicación foi que como é bidireccional, digamos que sentín que facíamos como unha especie de exercicio de memoria histórica e sentín, moita xente me contou, me contactou e tal para pois para contarme a súa historia, tamén xente máis maior, xente máis xove que de pronto me decía que a raíz do libro pois tiñan falado cos seus avós e coas súas avoas sobre historias que igual nin coñecían e tal. Entón para min eso foi mazo gratificante. Despois, os que fago os textos alleos, pois tamén son un gusto porque me fan a min descobrir outras realidades, entón tamén é especial, pero esta primeira publicación en ese sentido de diálogo e de comunicación foi moi estimulante. Dicías que chegas a esta historia, non? Entendo que a través dese diario que te escribe tua avoa, pero tamén entendo que hai un proceso de documentación posterior. Fálanos un pouquiño disto. Sí, pois, bueno, en realidad ocorrei todo con ela e coa miña avoa. Poderíamos dicir que é unha banda deseñada das dúas, porque ela me facía tamén de correctora histórica, tipo, eu documenteime sobre fotos de Valladolid do momento, das estructuras ou das habitacións que tiñan e tal, pero igual de pronto metía uns patins de liña e ela me decía que imposible, metía unha locomotora que non sei que. Era como un traballo das dúas tamén. Ela participou moito en esta rigurosidade. Vaya ollo tamén, para detectar os patins de liña que non... Sí, aí estuvo fina. É dicir, Merche unha coautora tamén, neste caso. Efectivamente, totalmente, sí. De feito, normalmente cando, facemos así, nos invitan a coles ou a instis ou a charlas e ela ven moito comigo. O que pasa que este formato multimedia me parece un pouco rollo para invitarla, pero ela sempre ven comigo en plan xira. Sí. Ao final a base da historia é a represión, non? Que había neses anos, pero tamén é certo que hai unha chea de humor e hai unha chea de rebeldía por parte deste grupo de 6, non? Desas nós 6, que en realidade sae dunhas siglas que aparecen na banda deseñada NS, que realmente non queren dicir nós 6. Non sabemos o que queren dicir. Ah, vale, conteo que queren dicir. Claro, dixaches aí non sabía, como vos veía tan expectantes. É que non sei se se pode dicir porque igual é un spoiler, pero creo que non, porque lín algunha entrevista onde xa... Sí, pero claro, tamén dá curiosidade e como mostra un pouco o carácter desas nenas. Entón, o que quere dicir é non servían. Elas escribían eso dentro dese internado, enfrentándose a un medo moi abstracto, que para mí é máis... o peor, vamos, e elas, como facían esa rebelión segreda, escribindo nos 6, que quería decir que elas non estaban dispostas a participar en esa vida gris e que ian continuar en esa búsqueda da diversión e de unha vida que se parecese o máximo posible a xuventude e a ser unha nena. É que non temos tempo para falar moito máis con Julia, pero eu creo, Tamara, que o que lle debemos a Julia é convidala outro día para que poida vir presencialmente e que veña con Merche. Por favor. Vale, venga, claro, eu encantada, nos pasámoslo de lujo, vamos, a invitación que temos, invitación que imos, sobre todo agora... si en vivo e en directo que presencial físicamente, vamos. Sí, que sabemos que o digital tamén é un pouco frío, mellor vir aquí e vernos e falar. Moitísimas grazas, Julia. Nada, moitísimas gracias a vos polo tempo. Chao. Chao. E tamén a ti, Tamara, por facernos moitísimos spoilers sobre o libro de Julia. Que rápido se me pasa sempre esta sección, non vale? Eu quero máis tempo, por favor. Vale, témolo en conta e xa para a seguinte discutímolo, miramos a ver se negociamos. Moitas grazas, rapaz. Grazas, Tamara.
E agora comezo cunha declaración polémica, que é que o pop está morto. En xeral, a música hai moito tempo que morreu. Parece que estou falando por boca dunha boomer. Iba a che preguntar, Lucía, Sí, pero un eso dilo pouco. ti, desde cando? No digo eu. É o que nos diría Nick Cohn, que é o autor do Clásico con Z. Veña. Tempo que non dicía iso, Tiña ganas Botábalo de Como menos. botábamos de Clásico menos, con Z, sí. Pois o autor do libro que trae hoxe di que a boa música morreu exactamente en 1968. Hoxe, é certo que vou dicir moitas cousas polémicas. E hoxe tras o libro. Hoxe traio o libro. Non te me adiantes, que ahora Vale. che digo porque además o título ten sorpresa. Vale. Pero sí, as cousas polémicas non son miñas, son deste señor Nick Cohn, británico, que está considerado o pai da crítica musical. O libro é de 1969 e moitos din que neste tempo non se escribiu nada semellante, nada igual de fresco, cru, de honesto e tamén de despiadado ao mesmo tempo. O libro chámase En efecto, o libro chámase, é que é difícil de dicir, así lento, Wamba Buluba Balam Bambú. Por que o liches? E me dixeches que estiveras É que estive practicando practicando, toda a mañá. É que ademais o dixeches cantando, é imposible decir esta palabra sen cantar. imposible decirlo sen cantar. Claro, o libro chamas así Oxe Trouxe, non? Oxe Trouxe. Para nos espectadores de YouTube. Contradicir exactamente a promo do Z que temos, que recordamos unha e outra vez que me esquecín do libro a última vez. Pero sí, chámase así por esta canción de Little Richard que escoitamos, que para autor, vou citar, foi o resumo máis genial que se fixo de todo o que significa o rock and roll. Nick Cohn escribiu este libro dunha sentada cando tiña 22 anos. Levoulle 2 meses. É un libro bastante gordillo, Sí. E fixo porque el consideraba que o pop, que a súa música querida estaba moribunda. Era o momento da primeira gran discusión de parella entre John Lennon e Paul McCartney e nada sería igual despois. Con quería pasar páxina e para iso tiña que escribir el mesmo esa páxina ou esas 400 páxinas nas que vai repasando un a un os nomes e movementos da música popular dos anos 50 e 60, o que el opina que é a boa música. Pero o certo é que non deixa títere con cabeza. Podería dicir moitas cousas deste libro, pero o que quería que fixésemos hoxe é escoitar música e ler algún fragmento para que o gocedes de verdade. Never know how much I love you. Never know how much I care. When you put your arms around me, I get a fever that's so hard to bear. You give me fever. Escoitamos o rei do rock, que como moitos chaman a Elvis Presley, e Nick Cohn non é menos. El tamén considera que é o rei do rock. No momento no que sae este libro, Elvis ainda está vivo. Hai xente que di que sigue vivo, eso non o imos discutir agora, pero primeiro dedícase a falar maravillas do seu talento, de como cambiou a industria musical, bla bla bla, para despois soltar cousas como esta. Leva anos sen facer unha xira, vive illado, pasa a maior parte do tempo enxendrando unha serie interminable de comedias musicais, non por formais menos aburridas, cada cal peor que a anterior. Hai que considerar que Elvis ten xa 34 anos. El lento e barrigudo como está, a súa voz perdeu fío. As súas cancións son monótonas, as letras de formulario, e o equipo sempre soa mal. Todo o que queda de Elvis é a imaxe de cando tiña 22 anos. Mi madriña. Non quedou corto, Non quedou, isto son un Quedou fragmento. descansado, sí. E iso tamén é para que nos teñamos en conta de que os anos vos son agora, porque claro, Despois Elvis dos gustaballe. Gustaballe. A xente que non lle guste, cando pasou da vintena, dixo, di que ten 34 anos e que está acabado. Podemos dicir que para Con, pois Elvis é como un millennial
E vou seguir lendo para que logo non confundan as miñas palabras coas del. Apenas tiñan melodía. As letras eran casi eslogans e moitas cancións eran unha merda. Directamente. Vale. Houbo un tempo no que podían ter sido tan importantes como The Beatles. Mick Jagger podería ter sido o máis grande dende Elvis, pero perderon a súa oportunidade. Tal e como están as cousas, non creo que duren. Non estaban destinados a facerse vellos, ollo aí. Existiron para ter un éxito nun momento dado e despois desaparecer. E se lles queda algún sentido de elegancia, mataránse nun accidente aéreo 3 días antes de facer os 30 anos. Pero que trabillaches hoxe. Pareceme sublime, pareceme un libro super Z dunha persona enfadada ca vida que di en plan apestades todos. Seguro que moitas veces razón non lle falta, Pero que Non lle quito. Os Stones eran o seu grupo favorito. Como serían os outros? E desexa a morte directamente antes dos 30 para que non chegan a ver. Pero moi elegantemente. A ver, no. No, elegantemente no. Quería rematar con isto porque, aparte de que gracioso, é mentira, non? Porque Mick Jagger debe ser o señor máis bello que hai sobre un escenario e ademais, como é mentira, pois é genial, porque el no 69 vaticináballes que non iban durar e aí seguen os Stones. As veces as grandes mentes pois tamén se equivocan, que ímos facer? Sí. Iso tamén para ter en conta que as críticas pois tampouco son máis importantes, non? O importante é que cada un faga o que lle guste, a música que lle guste ou os programas de radio que lle gusten. Se sempre vai haber alguén ao que lle gustes de verdade. E entón non pasa nada. Que te odie, pero non pasa nada. Hai que saber vivir. Se alguén nos odia como este señor odiaba a todo o mundo, por favor. Pois mellor porque se equivoca. Así que sí. Pero nada, eu creo que a Wamba Buluba Balam Bambú é un libro divertidísimo. Ahora sí que non o liches. A ver, dío. Non, vale. Non quero. Nada. Pois mira, é un libro divertidísimo e ademais apréndese moitísimo de música porque o Nick Con é todo un sabio que sabe do que fala, aínda que a veces diga cousas así, pero que se aprende moitísimo, e iso que un clásico escrito por un rapaz naquele momento tiña 20 anos, estaba absolutamente farto de todo e con iso pois podemos empatizar moitísimo. Sí, totalmente. Eu creo moi que zeta. a lección deste clásico con Z, biche co dixen eu. Aproveito para decir, Sí, é que xa existían haters antes de Twitter, de TikTok e todo isto. Sí, pero non pasa nada. Diario Cultural Z. Cumbia. Nunca ten razóns para criticar a ninguén porque só trae aquí cousas boas, xa fai o filtro ela antes, que iso tamén é importante, non? Non traer cousas malas, senón que xa comer ti as malas e traer ao Z só as boas, que é o que fai sempre Ana Vaz, ou non, Ana? Hola, Lucía, que tal? Ti filtras moi ben sempre. Bueno, a verdade é que hai moi bo nivel. Claro, iso tamén se nota. E sobre todo vemos o bo nivel con compañías como a que nos traes hoxe, da que xa falábamos e que seguen facendo cousas ben interesantes, por iso tamén é necesario recuperalas, non, Ana? Sí, pareceme moi interesante, non, facer tamén seguimento, non, de cando en cando de compañías que están facendo cousas moi interesantes e que evolucionan, non, con respecto a primeira vez que pasaron polo Z. É o caso de Mevadeus, que avanzábamos no anterior programa, non, que ian estrear Outrora Nós, a súa nova peza. Non sei se lembras, Lucía, cando estiveran no Z o ano pasado, hai un aniño só, que viñan de gañar o primeiro premio no Xuventude Crea de Teatro coa peza Agro 5G. Eu quixen acompañar agora a estrea desta nova peza en Vigo e volvín falar pois cos integrantes, coas actrices Maraneira e Inés Santos e os actores Val Castro e Brais Pombo para chegarnos a Outrora Nós e tamén pois para que compartan connosco como foi profesionalizar a compañía, non, que sempre é un proceso duro, non? Sí. É moi importante, non, para unha compañía. Entón, contanos como foi ese proceso de creación desta nova peza Outrora Nós a partir daquela primeira peza Agro 5G. Nos en Agro 5G queríamos viaxar ao pasado para facer unha comparativa con o noso presente, ca nosa xeración, a xeración Z, e partindo desa premisa é como que nos fixemos a pregunta de quen seríamos nós outrora nós, noutro tempo. E a raíz de aí é como que escribimos uns textos, cada un de nós, como que xurdiron uns personaxes en concreto
por exemplo, en min, pois, era a personaxe da masculinidade, de o que tería que ser un home nesa época. É como que a raíz dai, é como que fomos configurando a dramaturxia, non? Sí, e vimos que os conflictos destes personaxes están moitas veces vinculados á búsqueda do amor. Entón decidimos centrar a dramaturxia nesta nova peza na búsqueda do amor e as feridas que pode conlevar. Traballamos sempre coa pregunta coa premisa de queridas tes e queridas, pois, un pouco perpetúo e proxecto. Como buscamos o amor de xeito desesperado un pouco nun lugar equivocado. En relación con isto, esa abordase do amor da que falan, faise na peza dun xeito moi poético, moi fermoso a partir da creación de coreografías e da relación danzada dos corpos e tamén a través do espazo sonoro, que cobra moita importancia na peza. En ela pode verse tanto o agarimo, nesa relación entre os corpos, a tenrura, pero tamén a violencia. Por iso é moi interesante ese contraste que se xera. Ese contraste tamén se ve na beleza do movimento en sí e como dicía, non, pois neses momentos nos que hai unha tensión tamén na relación proxémica dos corpos. E outra cousa tamén moi vinculada coa xeración Z, que é algo que está moi presente en todas as compañías que pasan polo programa, é ese pouso reivindicativo. Neste caso, en Outrora Nós, cunha crítica ao mundo no que vivimos, no que en moitos países aínda non está permitido amar libremente, a un mundo no que está moi centrado na imaxe, non? É un mundo moi acelerado. Alba Villar, que asume a dirección de Outrora Nós, creou tamén as proxeccións audiovisuais que pesan esta proposta e que reforzan esa conexión da peza co momento actual fronte a unha primeira parte, Lucía, que é moi interesante porque ten unha componente moi ritual que nos introduce nun espazo en un tempo máis indefinidos, nunhas atmosferas moi sensoriais que tenden a man un pouco a ese pasado do que falaban antes, de como serían eles e elas no pasado, eses Outrora Nós, pero que nos conectan tamén co presente. Despois tamén é moi interesante como influe nisto, como axuda ou contribúe a escenografía e tamén a iluminación por parte de As Dúas en Punto. Entón, contanos tamén, dende Mevadeus, como foi este ano de traballo, este proceso de creación da peza, pero tamén a evolución que tivo a compañía. Pois ao final a evolución tanto da peza como da compañía foi bastante notoria. Xa primeiro, pois, por exemplo, na nosa peza demoslle moita máis importancia tamén a escenografía, o espacio sonoro, sobre todo o lumínico, que creemos que compoñen atmosferas moi importantes para a dramaturxia. Despois tamén fixemos unha gran investigación para a dramaturxia, que contamos tamén con Alba Villar, e despois a nivel de compañía, pois claro, foi profesionalizar a nosa compañía, que é Mevadeus, que ao final xorde de un TFE, que todos saímos da SAD de Galicia, entón pois nos tivemos que poñer a día con toda a burocracia que conleva. Sí. Unha empresa, vaya, o que as cousas que ten... Foi fundamental o gañar o Xuventude Crea para a primeira inversión na empresa. Sí, porque realmente pois financiar unha obra de teatro pois é bastante caro, entón grazas a que gañamos o primeiro premio do Xuventude Crea de Teatro con Aro 5G, pois pidemos solventalo. Que hai moitas cousas, non? Día que ter en conta, non? Cando se comeza unha compañía, son sempre así moi exixentes os procesos. Falando con moitas creadoras e creadores aquí xa que pasaron polo Z e tamén un pouco na miña propia experiencia, hai certas necesidades, non? Que parece como que sempre agroma, non? Cando se fala, non? Dos comezos, non? E sobre todo, pois, a cuestión de espazos de creación e de ensaio, sobre todo en pezas pois, como esta, non, de corpo, na que necesitas pois, un chan no que poidas traballar sen mancarte de maneira pois cómoda e adaptada, non, apto para este tipo de traballo, para traballar tamén cos pés descalzos, claro, que moitas veces non se ten en conta. Tamén espazos de exhibición. Entón, falanos tamén Val, Mara, Brais e Inés dos apoios que tiveron e dos retos aos que se enfrontaron durante o proceso de creación desta peza. Pois para ser unha compañía emerxente de teatro físico en Galicia, a verdade é que recibimos bastantes axudas e estamos moi agradecidos por ela. A principal axuda foi a de Marta Núñez, a programadora do Concello de Vigo, por deixarnos estrenar
no Concello. Despois agradecer moitísimo a colaboración con Educateatro. Tamén, por exemplo, tivemos a sorte de contar con espacios de ensaio da SAD de Galicia, e iso é verdade que sempre están aí para axudarnos. Tamén a Asociación da Salgueira, e bueno, tamén fixemos unha residencia técnica no Auditorio Lois Tobío de Gondomar, así que agradecerlle tamén esa participación a Juan Bas. Despois así, dificultades do espectáculo. Pois as dificultades sobre todo foi o proceso de producción, de saber os tempos que leva cada proceso. Ademais do proceso artístico, tamén do proceso de producción e preproducción sobre todo. E nada, con todo isto, pois naceu Outroranos e pois moi agradecidas. Temos futuras datas en Gondomar, en novembro, e ali vos esperamos. Grazas. Grazas. A min a peza, a verdade, que me gustou moito, me pareceme un traballo moi fermoso, e como nos avanzan, quen quedase sen ver Outroranos en Vigo, ou quen queira repetir, pois tamén, dende Z, como sempre adiantamos datas, pois podemos dicir que se vai poder ver en Gondomar, xa temos a data, que é o venres 18 de novembro. E despois, Lucía, trouxen tamén un anaquiño do espazo sonoro da peza, é un espazo sonoro, da estrea, porque se crea ese espazo sonoro en cada pase. Está moi conectado, non, este espazo sonoro coa tradición, pero tamén ten unha conexión grande coa actualidade, non, porque está actualizado e se fai mediante un looper. Entón, se te parece, pois escoitamos un anaquiño para introducirnos na atmosfera. Aí escoitamos ese espazo sonoro, pero como nos dicía Ana, que vai ir, que cambia, non, segundo a función, pois deixamos tamén esa data que nos comentabas para ver Outroranos. Pero, Ana, sabíamos que este mes viña cargado de estreas e non foi a única peza que viches, non? Non, fui tamén ver outra das estreas que tiñamos aí pendentes, que tamén me gustou moitísimo a peza, que é Backstage, de Negro López, que ademais esgotou as entradas na súa estrea, pero que tamén dende Z podemos adiantar que se vai poder ver de novo en Vigo o sábado 19 de novembro en Vialia. Simplemente así para resumir un pouco, para quen queira pois ir vela, que é unha peza para público familiar, que está chea de gags cómicos, é unha peza alrededor do fracaso, unha peza alrededor do amor e do desamor, na que hai unha abordaxe e uns códigos moi diferentes polo propio xénero, non? Con respecto a Outroranos, pero destaca tamén o traballo físico, neste caso de clown, interpretado por Iván Davila, como este dialoga co espazo sonoro, que tamén cobra moita importancia en esta peza, pero de outra maneira tamén, creada en directo por Brais Iriarte, así como a relación que se establece entre os dous personaxes, o músico, Monsieur Jean-Pierre Moustache, e o seu voluntarioso, pero moi despistado, asistente de Backstage, Ben Pirret. E que Backstage xa non soa aquí no Z, porque estivemos falando con Iván e con Brais antes do verán, hai nada, así que quen queira afundar nese traballo que vai a ver a obra, pero tamén pode recuperar esa conversa que tivemos con eles. Nada, Ana, moitas máis gracias, quedamos xa a espera ata o seguinte programa de todas as estreas que veñan e dos novos proxectos de artes escénicas que nos queiras dar a coñecer. Claro, Lucía. Moitas grazas. Grazas. Que te larete tan seca era unha pedra de xe. E agora, por fin, deixamos para o final o gran misterio. O gran misterio. Que é ese xogo que Silvia xogou algunha vez na súa vida. É que xa
con solo iso non se me ocorreu antes definirlo dunha forma mellor, pero o que define todo este xogo é que se o xogo Silvia, pois ten que ser o xogo Z por excelencia. Non me gusta que se poñen estas expectativas en min porque logo defraudo. Non, pero é un gran xogo. Pero é un gran xogo. Sí. Claro, dá fe de que é un xogo moi Z, porque ata o xogaches ti, que eso di moito. Témolo que repetir, Silvia, porque é o certo. Vale, se eu son o nivel polo que se mido o resto, pois non me fago responsable, pero... Bueno, este é un xogo que, ademais de ser Z, porque o xogou Silvia, porque marcou a toda unha xeración que é a nosa, pois tamén se pode considerar Z porque naceu no 2000. O sea, é máis pequeno que a nós, incluso. Pero xa sería desas persoas que teñen 22 anos e que ti non podes entender como é posible que teñan 22 anos e os biche... Tamén un comentario de boomer isto, verdad? É un comentario de boomer, pero pásanos moito a nós, porque nos pensamos que somos novas, claro. Pero resulta que hai xente do ano 2000, 2001, e máis, que xa é maior de idade, que está pois na universidade ou triunfando, en ciclos, como o señor do libro, como Nick Chocón. O señor do libro debe ter 80 anos. Pero no seu día tivo 22. Sí. Bueno, pois este xogo vos ir dando unha pista, pois consiste en vivir, en construir unha casa, en establecer pois certas relacións sociais as que nos queiramos, conseguir traballos chulos, é dicir, ter unha vida que nós nunca vamos a conseguir, por así decirlo. Correcto. Claro, un xogo moi Z para no que podemos meter todas as nosas aspiracións vitais e facela realidade, e frustracións tamén, e facelo realidade ou mudar esas frustracións que agora nos como dicilo, estamos que nos corroen. Sí, que nos corroen por dentro. Pois neste xogo iso non pasa, porque, bueno, vamos a dicilo xa, estamos falando dos Sims, como non, efectivamente, os Sims, o xogo ao que xogou Silvia. Eu creo que deberían promocionalo así. Claro, unha campaña. Campaña de marketing. Non sei se ellos funcionaría. Bueno, igual entre vos, pero... Silvia, eu quería che preguntar como xogabas ti, claro, a entrevistada de hoxe, Silvia, como xogabas ti aos Sims? Dedicábame a poñer bonita a casa. Solo decoración. Ese era o meu cometido, sí. E a tirarme a piscina. E a procrear, que graciosísimo, procrear. Solo sí, iso era unha función moi utilizada. Claro. E nunca se che queimou, eu que sei, un fillo ou algo así. Non o recordo. Podría ser, porque as miñas cualidades e aptitudes e capacidades no mundo dos xogos é como no mundo da maternidade, supoño, algún día, non creo, son as que son, pois podría pasar. E ti, Lucía, tes xogado? Se me queimou un fillo. Eu teño xogado. Sabes que pasa? Eu teño moi pouca paciencia. Entón, a min, eu empecé a partida moitas veces. Empezo, formo unha familia, abúrrome, volvo a empezar, formo outra familia, así. Pero quizáis eso é porque non mercaches ou non conseguiches, non vamos decir como, todas as expansións que teñen os Sims. Ah, no, que teñen... Claro, teñen moitas. A ver, é que eu xoguei, pero a mellor xoguei, eu que sei, o pack básico. Eu tamén. Do Sims 4. É un máximo de Sims 4. 2 horas na miña vida. Pero vos sabedes que acontece? Que eu xoguei moito de becativa pois aos Sims, pero non foi hasta este ano que tive unha compañeira de cuarto que xogaba todas as horas aos Sims 4 con todas as súas expansións, que me din conta de que é un mundo moi maravilloso, hai de todo, hai misterios, podes ser mago, podes ser científico, podes ser profesións que nin existen, xurocho, podes como crear pocións. Sí, claro, un mundo moi aberto. Non é só o de decorar, podes facer un montón de cousas. Eu que dimei. Claro, eu tamén. Que sei, se algunha de vos quere ser cantante nun futuro, pois no Sims 4. Sí, eu creo que sí. É a miña frustración é non ser cantante. Para aparecer no libro de One Fall. Eu aparecería, vamos, de primeira. Gustaríame ler iso. A mí o que dirían de ti. No. Seguro que todo cousas maravillosas. Bueno, vamos ao lío, que estamos aquí de cháchara. No, vai acabando no lío xa. Claro. Estamos falando dos Sims porque esta semana pois hubo un gran acontecemento pois para os fans desta saga, para Silvia, sobre todo. A ver, dedicado en exclusivo. A ver, non poñades na miña boca palabras que eu non dixen. Fan tampouco. Bueno, resumindo, Electronic Art, que é o estudio que hai detrás deste videoxogo, pois acaba de anunciar que por fin vai sair ao mercado os Sims 5, que levamos 9 anos alá desde o 2013 que saliron os Sims 4, 2013, 9 anos, que xa son moitos. Sí. En estes 9 pero anos dotaron o xogo ben. Sí, en vez de sacar outro novo, como van facer agora, pois se dedicaronse a sacar expansións de todo. Queres ser panadeiro, queres ser, eu que sei, un pouquiño de todo aí por aí. Mola. Como son os contos estes de un neno que vai ao cole
vai a non sei donde. Ah, sí. Teo. Los Sims van al cole, versión Teo, pois sí. Exactamente o mesmo. No, perdón, os... Iba a decir os bochechas, como se chama? Bolechas. Os bolechas. Bueno, pois facendo un paréntesis despois desta aportación de Lucía. Que non me serían os bolechas. Que decir dos Sims 5? Pois que se presentou baixo o nome Proxecto René. E por qué? Porque está centrada sobre todo en seguir a mesma línea anterior, pero rexuvenecida, renacida, dai ben ese nome. Temos a mesma estética que antes, temos esas imaxes que saíron á luz que era do que máis lle gusta facer a Silvia, que é decorar a casa, sí. Pero que ademais diso o Proxecto René, o Sims 5, pois vai a ir moito máis alá, vai ir moito máis alá deses Sims que pensan e que se comportan, e vai haber lugar e espazo para novas formas de xogo, novas ferramentas creativas que van fomentar a habilidade de contar historias. E o máis importante do anuncio do Sims 5, que aínda non hai data de estrea, non hai data de saída, é que a partir destes días, creo que xa aconteceu, os Sims 4 están totalmente gratis para xogar, se o queremos. Increíble, un xogo gratis. Que iso as expansións non, pero bueno, que era demais. Claro. Non podes ir ao cole, non podes podes matar nenos queimandos ou afundindo na piscina. Claro, que era o que daba. Pois un tema moi interesante, non sei vos que ides facer, e vou chegar á casa despois de acabar o programa, voume descargar os Sims e voume poñer a xogar e quizáis colle algún que outra expansión. Ben, pois xa nos dis, xa nos contas. No, xa nos dis, no, Silvia, ti tamén vas a facer. Está pasando. Estaba botando balóns fora, pero desta non vai ser. No, a Marta vale yo 4, ti tes que mercar o 5 cando saia. E logo xa nos que contas mo manden, que se me van a utilizar como plan de marketing. Que mo manden, digo, que non lo regalen, que así probámoslo. Pois moi ben, que maravilla o Sims 5, parecía que non iba a chegar nunca e chega. Por fin. A ver que nos contan en futuras ocasións, a ver se nos dan unha data de saída, pero que puidemos ver que estaba pois nunha fase de desarrollo pois moi cedo aínda. Pois aí o deixamos xa agardando a ver que fai Silvia, se mata algún fillo, se o queima ou como fai. Nos despedímonos aquí, a verdade foi un Z, cumplimos as expectativas, a ver para a semana que ven como nos vai. Ata logo.